Bueno, pois este que vedes aquí é o Museo do noso Obradoiro. Estamos aquí con Leila, que vai ser a nosa realizadora e é tamén a montadora dos nosos vídeos. Queríamos facervos unha visita ao museo. Moitas veces por aí nas páxinas web, pois veis visitas virtuais. A mí non me gustan, porque realmente, bueno, non teñen así moito carácter, é simplemente ir vendo cousas sin que casi ninguén chas explique. Entón, o que eu quería facer é, pois así, en compañía de Leila, darvos un paseo por aquí polo museo para que forades vendo diferentes cousas das que hai. Aquí hai moitísimos instrumentos musicais, hai todos os instrumentos musicais que documentamos en Galicia e moitos máis do noroeste. Aquí debe haber unhas 400 pezas diferentes e vamos ir vendo así algunhas delas ou as máis representativas para que, bueno, podades ter unha visión xeral do que hai no museo. Tamén, por suposto, vos convidamos a que veñades aquí, porque moita xente ven simplemente ao Obradoiro pois a ver as cousas que hai, os instrumentos, as gaitas, a que lles expliquemos un pouco. Por suposto, calquera destes instrumentos pois podedelos encargar e tedes máis información deles na páxina web. En cada un dos apartados das cousas que fabricamos, pois tedes unha pequena historia máis ampliada do que vos vou contar ora de moitos deles, e no libro dos instrumentos musicais na tradición galega aínda unha ampliación moito maior de casi todos destos, porque como moitos foron aparecendo aínda despois de publicar ese libro, pois non están aínda incluídos no libro, estarán nunha próxima edición. Bueno, pois vamos comezar. Vamos comezar esta visita e vamos a empezar. En xeral, a nos gustanos, hai cousas de nenos e de nenas, hai cousas de nenos, hai cousas de nenas, hai instrumentos musicais de homes, de mulleres, e hai instrumentos musicais de homes e mulleres. O sea, nos gustanos clasificalos por xénero porque teñen un carácter diferente. Entonces, nesta parte de aquí, que vedes, por aquí, temos cousas que son de nenos e de nenas. Nesta vitrina de aquí hai un montón de instrumentos musicais distintos. Hai uns aquí, isto é un maremán, claro, un aquí moi curioso, que son oboes, vedes, mirade, son oboes feitos con tubos de cebola, o sea, simplemente collían o talo dunha cebola, dunha flor dunha cebola, esmagaban a punta e sonaban, pero estos teñen que sonar teñen que estar verdes para soar, e estos son, pois, instrumentos musicais de nenos. Son dos poucos que están aí fora da vitrina. Tamén de nenos son estas dúas cousas que hai aquí, moi interesantes. Estas dúas, mirade. Isto é unha cítara que está feita con millo, que se tocaba así, está seca, claro, por suposto, é un instrumento que aparece en África tamén, moi curioso. E este tamén está seco, isto é simplemente para unha especie de estraloque que bate, feito de millo, bate un contra o outro. Vedes, tamén cousas de nenos e de nenas. Vamos a devolver ali ao sitio. Aquí xa casi non nos collen as cousas. Bueno, despois temos aquí tamén unha cousa moi bonita, moi interesante, que son instrumentos xiratorios, super antigos, que aparecen no Paleolítico. Isto é unha zoadeira, destas que se lle dá voltas, podedelas ver no concerto que temos aí colgados, ou estes outros que son instrumentos destos de darlle voltas, deste tipo que aparecen tamén por todo Galicia, incluso feitos con osos, por romper. Vai, ó. Bueno, este é un instrumento que aparece algunhas veces nas... Temos máis aquí, vide. Vente, Leila, mira. Temos máis aquí, por exemplo, temos este. Ou este outro. Este é como o que usábamos nós no cole. Mirade, feito con unha tapa dunha lata de... A ver se o dou posto a funcionar. Aí vai. Unha tapa dunha lata de melocotós. Son instrumentos xiratorios. Destos hai moitos distintos, podedelos ver aí arriba, de moitas formas, chamanse fungos, funcos,
hai moitos distintos. Incluso hai zoadeiras feitas de noz, por exemplo. Vedes que ao xiralas no aire fan un asubío. Estes roncollos que son moi curiosos, que levan unha membraniña aquí. Todas estas cousas dos nenos e das nenas son moi fascinantes, sobre todo porque a maior parte destos... Vedes, cai todo. A maior parte destos xoguetes, demasiadas cousas xa. A maior parte destos xoguetes aparecen entre as cousas do Paleolítico, nas excavacións do Paleolítico. Ou sea, casi todos os instrumentos que aparecen nas excavacións do Paleolítico foron usados polos nenos e as nenas, e iso ten certa importancia. Hai aquí máis instrumentos de nenos e de nenas, vide por aquí. Aquí hai moitas cousas interesantes nesta vitrina. Están nesta parte de arriba moitos instrumentos de pallón e instrumentos que facían os nenos. Por exemplo, esta pipa do Bierzo, tan curiosa, que nos regalou o noso amigo Tomás, feita polo seu avó, en Sabugueiro, dos poucos instrumentos con furados cadrados. Esta é outra pipa do Bierzo, pero xa feita de nogueira e torneada. Vedes que leva unha saída como a dun clarinete, un instrumento semellante á rosca do Baixo Miño, que tamén era instrumento de nenos, pero tamén de pastores, e que está aquí. Pertence á mesma clase, pero neste caso é unha gaita, é xa unha gaita de fol. Este é o original que facía, que nos regalou Alfonso de Cristelos, unha gaita super curiosa, porque vedes que ten unha ornamentación en anéis. Bueno, hai un artigo aí na sección de bibliografía da páxina que fala desta ornamentación como un resto evolucionado de cando os nenos facían instrumentos cortando os buratos hacia arriba e hacia abaixo cunha navalla. Bueno, hai máis cosas de nenos e de nenas aquí. Aquí están, xa vos dixen, os instrumentos que teñen pallón, estos tan famosos que eran as gaitiñas de cana. Cos que moitos nenos empezaron o camiño cara a gaita. Bueno, hai moitas cousas aí. Despois hai moitos instrumentos pequenos aquí de bisel, pois esos paxariños que facían os nenos e as nenas, facíanos a veces con cana, ou estas caramelas que usaban os pastores. Bueno, hai moitos estas cousas que se vendían nas feiras, por exemplo, pitos feitos de lata. Hai asubíos que se facían con carrabouxos, con landras, con abelás. Hai frautas que eran moi usadas polos pastores e tamén polos nenos, flautas traveseiras ou flautas feitas con corno de cabra, como a caramela, pero, bueno, flautas abertas. Hai tamén pitos de pastor, feitos de cana ou feitos de sabugueiro. E tamén hai instrumentos de castiñeiro. Aí podedes ver algúns instrumentos feitos de castiñeiro, e aquí, arriba, temos outros. Estos son tobas, que se conserváronse na parte oriental, tobas con buratos, por exemplo. As tobas son como obois, feitos de codia de castiñeiro, que levan unha palletiña, que é un tubiño de castiñeiro esmagado na punta, e aquí tedes un instrumento moi curioso, porque isto é un oboe cilíndrico e doble, é dicir, este instrumento metíase na boca, os dous xuntos, así, na boca, e con un facía esa melodía, con este que ten buratos, e este fai o roncón. É dicir, é como esos aulós, ou esos instrumentos da idade antiga, que se extinguiron máis ou menos por aquí no século XII, e este é unha supervivencia dese instrumento. Un comece fixémolo, témolo aquí, mirade. Este é unha reproducción do aulos que
que está no Louvre, un instrumento que ten máis de 2000 anos de antigüedade, como que facían os gregos, vedes que leva as súas palletiñas, levan estas crucetas para que non se deformen, e é un instrumento para meter os dous na boca ao mesmo tempo e tocar con respiración circular. Bueno, pois os instrumentos de castiñeiro que facían os nenos son moi interesantes. Aquí, seguindo nesta vitrina, aí abaixo está a colección de trompas. En Galicia, pois, había na zona oriental, na Fonsagrada, en Asturias, conserváronse trompas e feitores de trompas, pois como Oliverio, por exemplo, e despois en todo Galicia houve, pois, tocadores de trompas, claro. Ali hai máis instrumentos, as piñas que se usaban, e abaixo temos unha colección de ocarinas e algunhas zambombas. Aquí en Galicia usaban os nenos e as nenas dous tipos de zambombas, unhas, pois, como estas, que se facíanse con botiño, non sei se quererá sonar, e outras que teñen unha corda atada nunha membrana e que se tira da corda. Hai que mollar o dedo en saliva. Bueno, outro tipo de zambomba que se usou aquí en Galicia. E ali abaixo tedes ocarinas. Ocarinas que en Galicia son instrumentos moi raros, pero que, por exemplo, en Portugal pois hai moitas. Ali hai un xogo de ocarinas antigo, moi bonito. Ten unha ocarina grande en sol, e despois ten dúas pequenas, unha en do e outra en sol agudo. É unha desas pezas, este xogo, unha desas pezas extrañas, que xa prácticamente non se ven e que só están nos museos. Bueno, despois hai ocarinas destas portuguesas que se fan actualmente. Bueno, esta é un pouco esta vitrina que está así dedicada aos nenos e ás nenas. Tedes máis información sobre estes instrumentos, xa vos digo, no libro. Isto é solamente así para que vexades un pouco o que hai no museo. Despois temos nesta parte de aquí, temos aquí, mirade, por aquí millor, nesta parte de aquí temos instrumentos medievais, ou instrumentos que teñen que ver co medievo. Este é a gaita, a réplica da gaita da Cántiga 360 que fixemos. Esta é unha rosca, pero é cromática, é dicir, é unha rosca desenvolta en base àquela que vos ensinei. É unha supervivencia dun instrumento medieval, pero esta é cromática. Despois aquí tedes gaitas de pallón, estas gaitas de cana actualizadas que fomos desenvolvendo, que son, pois, como moitos modelos de gaitas medievais. Temos unha alboca, temos a réplica da flauta das cantigas de Santa María, e das cantigas tamén fixemos este tambor, coa súa flautiña. Neste caso fixémola dunha ulna, dun oso dunha boitre. E, bueno, estes son, digamos así, unha sección medieval. Aquí hai algúns instrumentos por abaixo destos, pois, castañolas, que se usaban pois, para bailar, e hai unhas carracas tamén, as carracas que facían os nenos, feitas pois dunha cana. Un instrumento chulísimo que mostra o inxenio dos nenos para construir. Ou hai carracas xa feitas por carpinteiros destas grandes. Bueno, este mesmo tipo pertencen estos, que son matracas, que se usábanse para facer barullo nas tebras, dentro das igrexas, cando ainda había ese costume. Bueno, despois, aí por detrás, nesa zona de aí, tedes os instrumentos que usaban as nenas e as mulleres para acompañar os cantos. Entonces, aquí hai cousas, os acordeóns, por exemplo, que usaban homes e mulleres. E despois están os pandeiros, as pandeiretas e as pandeiras, son cousas propiamente femeninas, aunque, por suposto, tamén houve mulleres que os usaban, igual que, o sea, homes que os usaban, igual que había mulleres que usaban a gaita. Entonces, aquí hai cousas, das cousas das mulleres son moi curiosas, porque, por exemplo, aquí nesta zona de aquí, temos postas os axóuxeres e os instrumentos que fan bum bum solo, que para nós isto representa un pouco o que había na barriga, non?
Na barriga dos humanos está o bumbún do corazón e está o ese sonido, o silbido placental que se chama, non? Pois que son rítmicos e que de alguna forma, xunto ca voz femenina, compoñen o son da barriga, que despois se reflicte na idade adulta, pois nas mulleres cantando con instrumentos. E unha das cousas típicas para cantar aquí en Galicia, en moitas partes do noroeste e en moitas culturas humanas, foi o uso de tambores, pois como por exemplo os pandeiros cadrados, xunto con instrumentos que fan por exemplo, este tipo de ferreñas que se fixeron por aquí, tan antigas, tan primitivas, que lembran os axóuxeres que lle damos aos nenos, porque se tranquiliza aos nenos, igual que a voz de mamá, ou un sonido de bum bum relaxante, tamén pois, contribuye a calmar os nenos. Aquí temos pois, outro modelo de ferreñas, vedes? Estas son máis primitivas, digamos, estas xa son construídas, destas aparecen... Sábese que se usaron polas coplas, pola nosa lírica tradicional e sempre en conxunto co pandeiro. É dicir, o pandeiro e as ferreñas. O pandeiro toca ben, as ferreñas fan o son. Pois este era o conxunto que de alguna forma lembra ese son da barriga. E aquí temos pois, diversos pandeiros destos que apareceron no sur de Galicia, bastante grosos, moi parecidos a estos portugueses, das beiras portuguesas. Ou temos a réplica do pandeiro de Maruxa das Cortellas, con esa peza interior que impide que resone. Ou, bueno, pandeiros policromados, pois o estilo que se conservou en León, pero que foi, pois, aparecen nas iluminacións medievais, pois con este tipo de deseños un pouco árabes ou moriscos. Estos son pandeiros cadrados con ferreñas, e despois temos outros pandeiros redondos, por exemplo, este pandeiro tan bonito, construído sin puntas, debe ser super antigo, que nos deu Eduardo Meruéndano, un pandeiro, unha ferramenta de traballo, que era tamén usada polas mulleres para cantar. Este é un cribo de volta. E despois estes instrumentos que só fan bum bum e fan por separado, pois en algunha altura se xuntaron en dous. Entonces aparecen estes outros instrumentos que son as pandeiras. E as pandeiras, tedelas, aquí nos pois temos diversos tipos que fomos achando por aquí por Galicia. Moitos deles pois informounos Xermán Muiños deles, outros achámolos nós, pois en Piornedo, en Vilarello, na Casa do Sesto. Tamén temos aquí unha réplica dunha pandeira asturiana de Noreña. Aquí abaixo temos máis pandeiras asturianas, que as podedes ver por aí. Pandeiras diferentes. Bueno, tamén temos pandeiretas, claro, nos fomos pois facendo réplicas de pandeiretas antigas, por exemplo, esta que nos trouxe o Pichi Abollado, que vedes que ten o sistema antigo de poñer as ferreñas por fora. Tamén temos a réplica do Cego de Guillade, da pandeireta do Cego de Guillade que nos trouxo Luís Prego, pois unha pandeireta que inspirou o noso modelo que lle chamamos Guillade, que é como unha pandeireta das que tocamos actualmente, pero con este tipo de ferreñas, e que despois, bueno, outros artesáns pois se xuntaron a fabricar, porque é unha pandeireta que ten un son moi bonito por esas ferreñas. Bueno, e destes instrumentos de bum bum e de ou sea, pandeiros con ferreñas, quizás os máis curiosos son estos que apareceron en San Pedro de Neiro, na Fonsagrada. Na páxina web tedes a súa historia, quen nos informou, como se fixeron, que é o que significan un pouco, porque non se sabía moi ben que é o que tocaban as señoras da Fonsagrada. Un costume, as polavilas dali, pois, hasta onde nos chegamos a saber, eran sempre feitas por gaiteiros. Parecía que as mulleres ali non pintaban nada, pero cando apareceron estos instrumentos, resulta que por fin descubrimos que sí, que as mulleres dali cantaban, e cantaban con uns tambores, con uns pandeiros redondos enormes, porque xa vos digo que os tambores son instrumentos femeninos, como por exemplo este outro, non? Este é un instrumento que se usou no centro de Galicia, un tambor femenino tocado con baquetas. Esos grandes redondos tamén a veces se tocaban con mazas. Nos ten informado deso varias persoas por Galicia, de que as súas mamás pois tocaban os tambores con mazas. E estos do centro de Galicia, estos tamboretes, usábanse con baquetas.
que usábanse para tocar pois coas latas, as latas de pimentón, porque os instrumentos da casa, as botellas, as chaves, mirad ali unha tixola desas antiga, moi bonita, que atopamos nunha casa en León, gracias ao noso amigo Luis Mondelo, que nos levou por ali de paseo, unha desas tixolas de rabo longo que se empregaban pois, en moitos sitios para cantar. Moitas desas cousas da casa, as latas de pimentón, os morteiros, os tres pés, como tedes aquí, por exemplo, témolos xuntos tamén, coas cunchas, os triángulos, tamén, estes fabricónolos Oliverio, o ferreiro da Fonsagrada. Dios mío, aquí todo acaba caendo. Bueno, estos teñen argolas, como tiñan antigamente, para reforzar ese son. Aquí temos tamén morteiros, que ainda que non foron empregados na tradición galega, ou polo menos nós non nos temos recollido, pois é un instrumento que noutras zonas sí que se empregou para tocar. Igual que as campás. As campás tamén son instrumentos musicais que aquí se empregan sobre todo no Antroido, pero que na época medieval, por exemplo, se empregaban para acompañar flautas. Bueno, e aquí temos tamén, bueno, xa vos dixen, os acordeóns, que son instrumentos masculinos e femeninos. E isto é un pouco, este recuncho de aquí, representa, ou quere representar un pouco a forza da música femenina, porque en realidade, inda que aquí está moi concentrado, a música femenina foi máis relevante en cantidade que a música masculina, porque eran as mulleres as que facían prácticamente todos os seráns, as ruadas, as polavilas cantando, como en todas as sociedades humanas. As principais cantoras son as mulleres, aquí eran as que construían as coplas, as que facían cancións, o sea, a súa importancia na música, digamos, cuantitativamente moito máis importante que a dos homes. E, sin embargo, os homes, por cuestións rituais, pois como eran os que facían as festas patronais, os gaiteiros, pois de alguna forma ocuparon un sitio de representación máis importante que o das mulleres, cando a importancia de verdade estaba na música femenina. Bueno, aquí pois xa empeza o asunto un pouco dos instrumentos de lingüeta. Nesta parte de aquí, nesta vitrina, tedes instrumentos de lingüeta membranosa, o sea, que se soplan cos beizos. Son cornos como aquel dali, que é un corno de leiteira, ou este corno, tamén, que se usaban nos oficios para anunciar. Aquí temos outros, hai un corno tallado, unha buguina, desas que se empregaba en buño nos barcos, hai trompetas destas de carteiros, que estas levan lingüeta, non son para soplar como unha trompeta. E hai estes instrumentos tan curiosos. Este, por exemplo, é antigo, é unha corneta antiga que nos conseguiu o noso querido amigo Andrés de Vilamayor, unha corneta desas, embócase. Eu non sei tocar isto, se estuvera aquí o Abraham Copeiro xa lle daba un xeitiño. Este é un instrumento moi bonito que se conservou no centro de Galicia. E, bueno, despois aquí destos instrumentos de lingüeta membranosa, na que tamén están pois as caracolas, as buguinas que se usaban no mar, os mariñeiros, e tamén no centro, moitas veces por organizar as regas, por exemplo. Pois despois temos xa instrumentos de palleta, que son, aquí temos punteiros soltos que fomos conseguindo, palletas, aquí hai punteiros bastante antigos, e despois abaixo están clarinetes que se usaron moito cando, pois, no 1850 comezaron a vir as bandas de música, pois algúns instrumentos, a caixa, o bombo e o clarinete, principalmente, en primeiro lugar, pasaron a tocar ao carón do gaiteiro, e así formáronse aqueles cuartetos. Despois, pois, outros instrumentos da banda formaron parte das charangas. Pois aí están os clarinetes. Quizá o máis bonito de todos os clarinetes que temos é este que hai aquí, que é un clarinete de mediados do 19, é francés, ten as virolas de marfil e de buxo, é dos que se venden en Lisboa. De feito, está acuñado co nome dunha casa lisboeta. Esta é unha das, quizá, das xollas da colección esta que temos aquí. Bueno, despois, todo o que hai no museo, o resto,
aí está dedicado pois á música dos homes. Son, bueno, dos homes, digo homes, pero a realidade é que había mulleres que eran gaiteiras e que foron tamén famosas, e hoxe en día xa iso non ten sentido, por suposto, porque homes e mulleres tocamos a gaita, pero antigamente a gaita era unha cuestión máis de home que de mulleres, non por o efecto de ninguna prohibición, sino simplemente porque os homes temos que chulearnos e lucirnos para ser escollidos por algunha muller, e a gaita, tocar a gaita era unha boa forma de lucirse. De feito, aí tedes os floreos dos asturianos, os despiques dos portugueses, as rondas cantadas dos gaiteiros, que son formas de lucirse coa gaita para ser escollidos por unha muller. Bueno, aquí hai un montón de gaitas distintas que fomos construindo. Algunhas son antigas, outras son modernas, feitas por nós. A imaxe e semellanza de gaitas que fomos atopando e que nos pareceron interesantes. A maior parte delas son gaitas que fomos construindo e que nos pareceron interesantes porque eran boas. Todas esas gaitas que eran boas, indefectiblemente eran construídas por bons gaiteiros. Iso é unha cuestión que é lóxica, pero que tardamos moito tempo en darnos conta. É dicir, as boas gaitas sempre foron construídas por gaiteiros. Caso, por exemplo, de Villanueva, ou, bueno, hai moitísimos casos que vos podería relatar. O gaiteiro que fixo esta gaita Sanabresa, de Pedralba de la Pradería, Juan Barrio. Bueno, hai moitos, ou as gaitas dos Represas, por exemplo, que era un gran gaiteiro, e foron unhas gaitas super famosas. Bueno, hai moitísimos casos desos. Entón, bueno, vamos dar un vistazo así a esta parte de aquí. Aquí hai unha gaita moi bonita que nos regalou Amador, gracias a Amador. Era unha gaita da súa familia, é unha das poucas gaitas desta tipoloxía, unha gaita chairega. Ten o ronquillo ao lado do ronco, é dicir, é un modelo pois super antigo do que debeu existir en Galicia noutra época, pero do que só chegaron hasta nós 2 exemplares, un deles é este, tan bonito. Aquí, bueno, aquí hai 2 rabéis de Porto de Sanabria, Porto das Portelas, Porto de Seabra, como lle queirades chamar. Son rabéis do sur, un instrumento que ten máis de 1000 anos de antigüedade, que aparece representado ali na Catedral de Santiago, na Plaza de Platerías, exactamente con esta mesma forma. Un instrumento precioso e maravilloso. Estos construíunos Amador Bruña, dali de Porto. Despois por aquí temos gaitas. Por exemplo, esta é unha réplica do punteiro de Xan de Campañón, metida nunha gaita que fixemos, pois, como nós pensamos que deberon ser algunhas das gaitas antigas de Pontevedra, é dicir, con virolas nas femias, porque hai roncos antigos así, e quixémola facer toda como o punteiro de Xan, así en branco e en preto. Esta é unha das gaitas de ronquillo da colección. Fomos replicando así, aquí tedes outra. Esta é a réplica da gaita de Perfecto Feijó, feita por Manuel Villanueva. Foi a primeira gaita que construímos hai uns 11 anos. Esta é a gaita redonda de Manuel Villanueva, esta de aí de abaixo, que se conserva no Museo de Pontevedra. E esta é outra gaita de ronquillo, que ten o punteiro, este punteiro con anéis, é o punteiro que se conserva no Museo de Pontevedra entre as ferramentas de Manuel Villanueva. Debe ser un dos punteiros máis antigos que temos en Galicia. E o resto da gaita, o roncón ten o interior da gaita dos Marañóns, pero tamén con virolas así de corno nas femias, porque creemos que esa é a forma máis primitiva dai de Pontevedra. Despois a parte das gaitas de ronquillo, pois temos as gaitas de 4 voces. Por exemplo, estas dúas de aquí son antigas. Esta está feita por Manuel do Castro de Vilariño, esta está feita no taller de Ana Freitas. Son gaitas do centro de Galicia, o sea, aparecen aí en Friol, en Arzúa e en Terra de Melide. Un modelo seguramente bastante antigo. E en Galicia temos tamén pois as gaitas simples. Dentro das gaitas simples, que aparecen, por suposto, por todo o territorio galego, pois nos diferenciamos algúns tipos. Vindo do norte, pois temos as gaitas asturianas. Temos feito réplicas de gaitas asturianas. Por exemplo, esta de Antoni Solares, o Sebrallo, unha gaita con un sonido moi chulo. Ou temos feita esta, por exemplo, esta outra. Tamén fixemos algunha do Cogollo,
pero non a temos aquí porque xa foi alá co seu cliente. Esta é a réplica que fixemos dos maquilos da Dralés, unha gaita que para nós non corresponde ao modelo asturiano do centro ou do oriente, sino que é xa unha gaita eonaviega. É dicir, as gaitas asturianas, como podedes ver, por exemplo, pois teñen sempre as do centro, ou casi sempre as do centro e as do oriente, as mesas dos punteiros con estas formas de semiluna. E, sin embargo, esta xa parece unha mesa moi diferente, cadrada, como aparecen noutras gaitas eonaviegas. E, ademais, acontece unha cousa moi curiosa, e é que os gaiteiros do Eonavia, como Nela de Bres ou bueno, moitos desa zona de aí que entrevistamos, o Clemente de Ibias, por exemplo, bueno, moitos gaiteros sempre lles preguntamos que por que non tocaban con gaitas asturianas do centro, ou esa gaita con ese timbre tan característico, e a resposta era sempre a mesma, que o son non era o mismo que as súas gaitas, ou sea, as gaitas eonaviegas. Aquí temos máis gaitas eonaviegas, por exemplo, témolas aquí todas xuntas. Esta é a réplica de Fermín de Grandas, esta é outra grileira, que non sabemos exactamente a procedencia, pero que pertence a esa zona. E dentro desas gaitas simples, bueno, están as asturianas, despois veñen as eonaviegas, despois dentro de Galicia verían as chairegas, como aquela de Ronquillo, ou estas máis grandes, que son as máis típicas da zona da Terra Chá, que teñen estas incrustacións de lacre, son gaitas pois moi grandes, son as gaitas máis graves que aparecen en Galicia, están perto do lá, tamén aparecen máis pequenas, Esta outra é unha gaita antiga da zona da Terra Chá. Na Terra Chá aparece este torneado tan curioso, tan exagerado, tan barroco, que despois se estende hasta a zona eonaviega e que acaba por desaparecer xusto nesa zona eonaviega, xa non penetra máis dentro de Asturias. A zona eonaviega, por suposto, é asturiana, pero ten unha parte galega tamén, é dicir, colle un pedazo de Asturias e colle un pedazo de Galicia, vale? Bueno, temos máis gaitas aquí, despois, se seguimos para o sur, temos, por exemplo, as gaitas de Barquín, esta é unha gaita de Barquín, do Baixo Miño, que é onde se conservou. Esta ten o punteiro antigo do Marreco, dos Represas, que nos regalaron na Limia, porque na Limia tocábanse gaitas deste taller. Aquí temos unha, por exemplo. Mirad, esta é a gaita de Juan Ferreiro, o gaiteiro de Laroá, que nos regalou unha gaita moi antiga, que xa veu da Guerra de Cuba, según decía el, era de seu pai, unha gaita que seguimos empregando en todos os concertos que damos. Bueno, e se seguimos máis para baixo, pois xa entramos por exemplo, en Sanabria. De Sanabria temos varias gaitas feitas moi interesantes. Esta é a que tocaba Juan Prieto Chimeno, unha gaita fabulosa, quizá unha das gaitas de mellor son de todo o noroeste, feito por Juan Barrio, o gaiteiro de Pedralba da Paradería. Como vedes, usa palletas que non se parecen en nada ás modernas. Nós fabricamos todas as gaitas, todas as réplicas, levan o seu tipo de palleta particular. É dicir, hasta agora nos replicamos 40 tipos diferentes de gaitas e, polo tanto, 40 tipos diferentes de palletas. Vale. Esta, xa vos digo, é unha das miñas gaitas preferidas, porque ten un son espectacular. Nas sanabresas temos máis aquí, se vides por aquí. Esta é a réplica da gaita de Julio Prada, que donou Edelio, o noso querido amigo Edelio, que a depositou no Museo Etnográfico de Zamora. Esta é unha réplica desa gaita, tamén, como podedes ver, ten a súa palleta original, pequeniña. Non se parecen nada ás palletas modernas. Son palletas que están feitas coa parte branda da cana e, polo tanto, convirten moi ben o aire en son. Teñen un son... Teñen un son espectacular. Esta gaita é unha maravilla, igual que a de Juan Barrio. E aquí temos outra gaita sanabresa, que é aquela dali, que está feita en Nogueira, que a fixemos para o noso querido Alberto Jambrina, tamén réplica dunha gaita de Edelio, pero que esta vez ten depositada na Fundación Joaquín Díaz. E é unha gaita moi curiosa porque ten unha escala de mi. Aquela de Julio Prada está en modo de lá, e esta está en modo de mi, que é unha cousa extrañísima, porque no noroeste
No que vos veño enseñando ata agora, todas as gaitas están en modo de sol, as asturianas, as galegas antigas. Tamén as hai en modo de do en Galicia, pero estas sanabresas que están, xa sabedes que se estandarizou un modo de la, é dicir, un modo menor, que é o que aparece nas gaitas como a de Juan Barrio, que vos ensinei antes. Esta está en modo de mi, que é un modo moi frecuente no canto, pero que aparece moi pouco nas gaitas. Tampouco que solo é unha das poucas que temos documentadas. Creo que entre casi 400 gaitas que temos documentadas, solo hai 3 que teñan un modo de mi. Bueno, despois ao lado de Sanabria está Tras os Montes. En Tras os Montes pois temos gaitas super interesantes que aparecen nun modo extraño, que nos lle chamamos o modo portugués, porque ten a terceira rebaixada, pero o 7º grado pode ser un 7º grado normal ou un 7º grado rebaixado. O sea, pode ser un modo portugués ou cunha digitación de forquita podemos convertir ese modo portugués nun modo de re. E así salen estes dous modos. O modo portugués... ou o modo de re. Esta que tedes aquí é unha réplica da gaita do tío Pepe, unha das millores gaitas, desde logo, que se conservan en Tras os Montes. Unha gaita espectacular. Ou esta outra que está no Museo da Música Verdades Faría de Estoril, unha gaita policromada, sabedes que é super barroca, super tallada nos punteiros. Mirade, ten unha talla brutal no punteiro, ademais de estar policromada. Esta é unha gaita que foi tocada polo menos no 1946, está firmada. Non quer dicir que fora feita aí, sino que foi tocada por un gaiteiro nesa altura. E temos despois, se seguimos baixando en Portugal, temos aquí as gaitas de Coimbra. Mirad, estas son gaitas coimbrás, que teñen esa peculiaridade tan bonita de que se atan de forma distinta. Aquí o soplete atase no pescozo do animal e o punteiro e o roncón nas patas, de forma que cando un acolle, pois o soplete ven da parte de arriba. Dá unha postura super cómoda para tocar. Temos aquí dúas réplicas. Esta é dos Melos da Barreira. Tamén tocamos moitas veces un punteiro que apareceu en Palmases, do gaiteiro de Palmases, que é este. Ten un timbre espectacular. E temos outra gaita coimbrá aquí feita, tamén das antigas, unha réplica. Ali temos documentadas cerca de 60 gaitas da zona de Coimbra. Era moi frecuente que foran desta forma. Teñen un torneado, algunhas moi barroco. Bueno, este torneado así tan barroco que aparece nas gaitas de Coimbra non se corresponde co torneado básico do noroeste, que é este que vedes nas eonaviegas, ou nas asturianas, ou nas gaitas de Villanueva, sino que, bueno, xa un torneado, pois, xa vedes, moito máis traballado. E é moi frecuente, como vos decía, en Coimbra, que aparezan os punteiros de madeiras tropicais, anelados en marfil, pois, como este que tedes aquí, é sempre pequeniños en tons agudos. Bueno, e era frecuente tamén nas coimbras que levaran fitas colgando, porque, bueno, como participaban nas queimas das fitas na Universidade de Coimbra, seguramente, pois, viña daí ese costume. E se baixamos un pouco máis en Portugal, pois temos outra das tipoloxías do noroeste, que son as gaitas da Extremadura. As gaitas da Extremadura teñen ese fol tan particular, vedes, no que o pescozo do animal se ata, o punteiro e o soplete van nas patas de adiante do bicho, e o roncón nun burato engadido. E fai este tipo de fol que se estendeu desde a Extremadura hasta Galicia, tan curioso e que tan famoso foi, e que dá un bon xeito para tocar. Esta é unha gaita do Silva de Lisboa. Fixemos dúas réplicas das gaitas do Silva, unha da que está en posesión de Castro e Félix Castro Vicente, e esta outra que era de Mario Cuaresma Carramán, que é unha gaita impresionante, como era o gaiteiro, o propio gaiteiro. Bueno, despois temos moitas gaitas. Esta é unha réplica da gaita do Rilo de Betanzos, por exemplo, outra gaita espectacular, da que descoñecemos o artesán, pero como era un gran gaiteiro, os grandes gaiteiros tamén tiñan gaitas espectaculares. E esta, por último, daqui, é do Miño. Aquí podedes ver un exemplo dunha das nosas teimas,
que é reproducir a gaita. Esta ten unha palleta moi curiosa, ten unha palleta super longa, moi parecida aos modelos que aparecen en toda a parte occidental de Galicia, feitas coa parte dura da cana, pero moito máis alongada que as galegas. Este é unha gaita que sona dun xeito espectacular, e como vos decía, pois reflicte moi ben unha das teimas que temos nós, que é replicar os conxuntos. É dicir, este é unha réplica do tambor da Agua Longa, e os tambores do Miño portugués, que son os máis grandes que atopamos na zona noroeste, pois eran policromados, xa o vedes. Bueno, pois, por exemplo, aquí vedes unha caixa Coimbra, unha réplica da dos Melos da Barreira, tamén co seu conxunto, unha réplica dun tambor de Pontevedra, xunto coa gaita de Pontevedra, ou temos, bueno, tambores e bombos temos por ali naquela parte dali, fomos facendo réplicas. Esta, por exemplo, é unha réplica do tambor que usaba Faustino Santalices. Como vedes, ten o bordón na parte de arriba, o que era antigamente moi frecuente. De feito, se o que queren é un son abordonado, é moito mellor que o bordón vai arriba que vai na pel de abaixo, é moito mellor se os tambores teñen bordóns nas dúas peles, que tamén aparecen exemplares antigos con esa disposición. E, bueno, despois hai gaitas de nenos, están as gaitas de cana, como por exemplo esa gaita de aí, ou esa gaita de aí, que son gaitas de sabugueiro. Esta gaita ten un son fascinante. Esta gaita foi a que nos deu a idea para recuperar o son, este son dos nenos, e intentar introducilo na música dos adultos. E así construímos, a partir desas gaitas de cana e de sabugueiro, as gaitas de cana actualizadas, pois xa feitas de madeira, con lingüetas sintéticas, e que foi un instrumento que tivo bastante éxito, ou que ten bastante éxito, e de feito xa hai grupos profesionais que o empregan porque ten un son como ese, pero, bueno, actualizado, a afinación mantense ben, e, bueno, que é un instrumento que ten a súa utilidade na música actual. E, bueno, isto é un pouco, aquí hai unha gaita moi curiosa. Esta era a gaita de Patricio de Abraído. Estes freques teceunos a miña nai, a ganchillo, replicando os orixinais de Patricio. Xa vedes que tamén é unha gaita de Naviega, claro, Patricio de Abraído era dali de cerca de Taramundi, de Abraído. E ten o torneado este que vos decía chairego, que se estende hasta a zona e o Naviega. Unha gaitaza. Patricio era un pedazo de gaiteiro, e as gaitas, como vos digo, dos bons gaiteiros sempre eran boas gaitas. E despois hai máis instrumentos, hai sachos, por exemplo, que usaban as mulleres, o salterio, tamén, que fixemos xunto con Luis Mondelo. A frauta fixo a Luis, é unha réplica dun pito aragonés. O salterio é un instrumento que estuvo na península, aquí temos iconografía en Galicia, quixemos recuperar ese son, entón construímos un salterio como de biota, o aragonés, porque tamén pensamos que os salterios de aquí debían ser parecidos, e como os modelos que se conservan vivos son os aragoneses, copiamos o de biota para empezar un pouco esa recuperación. E tamén daquela zona fixemos unha réplica da gaita de Boto de Bestué, que ainda estamos traballando nela, gracias a Luismi, a Pedro Mir e a Lourdes, que nos pasearon por ali. Bueno, tamén fomos hasta Mallorca, replicamos unha xeremía antiga, para ter un pouco unha gaita de cada unha das zonas que hai en Galicia. E outras das cousas que fabricamos son requintas. Aquí tamén hai moitas frautas. Mirade por aquí. Frautas, replicamos, facemos traversos barrocos, por exemplo, como estes. Este é un xuriac que nos deixou os planos o noso amigo Olimpio Xiraldez, que tamén nos fai, e moi ben, ademais. Este é un Van Helsing, este é un Dip, estes son holandeses do século XVIII. Temos flautas antigas, flautas de 5 chaves, flautas coa pata de dó. Bueno, e tamén construímos requintas da ulla. Nós, cos nosos amigos da requinta de Xián, medimos
e fixemos un traballo de recuperación sobre a requinta. Esta é unha das requintas que facemos nós. Este é a dos Barreiros de Albín. Unha requinta, todas as requintas prácticamente que temos documentadas menos unha saliron do Obradoiro de Riobó, e esta é unha das máis fermosas, desde logo, e de mellor son, que saliron de ali. Bueno, hai moitas máis cousas, porque xa vedes que hai un montonazo de instrumentos musicais por aquí. Temos esta pipa galega, por exemplo, que é unha gaita de palleta, pero de tubo cilíndrico, vedes, feita en base a esas gaitiñas que facían os nenos e as nenas. Non ten ningún misterio, como as musets francesas. Pero puxémoslle 4 bordóns, porque nos gustou esa idea das cantigas, da gaita das cantigas, de ter 4 bordóns para poder xugar con eles. Aquí tedes a réplica de antes do aulós. Estes son unha réplica dunha palleta de Monsanto, un instrumento portugués que tamén ten esos anéis como a rosca, vedes, que son memoria de cando os nenos facían os buratos cortando. Este tamén está en modo de mi, é un oboe tradicional. Bueno, é unha curiosidade que isto xa casi non se usa. E estes dous de metal son unha réplica das gaitas de ouro, do primeiro instrumento musical de pallón que seguramente se conserva. O original ten uns 3000 anos de antigüedade. O isto que tedes aquí é unha réplica do punteiro do Etelvino, de Sesimbra, gaitero de Sesimbra, ali na Extremadura portuguesa, coa súa chave, tamén con unhas palletas, un punteiro de sonoridade pois extraordinaria. Como xa vos dixen, naquela zona en Coimbra usábanse punteiros así de madeira tropical, anéis así tan grandes de marfil. Bueno, pois isto é un pouco... Hai máis cousas por aquí, pero tampouco así para facervos unha visita así un pouco para... Pois como a que lle facemos á xente que ven aquí e lle explicamos un pouquiño todo isto, para que poderades ver así un pouco o Museo da Rosa e meu, e vos levedes unha idea que non sexa só, pois, eso, unha imaxe desas virtuais e nada máis, senón que poderades escoitar un pouquiño a historia deste museo. Pois nada, moitas gracias.